Hoxe volvemos a escoitar un discurso que non se corresponde ca realidade do noso país, non? Por lo menos na realidade na que vive a ciudadanía, na que vivimos este lado da bancada da Cámara, non? Non é certo que a economía galega saíse da recesión grazas á eficiente xestión do Goberno Feijóo. Non é certo que xa recuperamos o nivel de emprego e de benestar previo á recesión. Non é certo que Galicia conversa con España gracias ao maior crecemento económico. Non é certo que os orzamentos de 2020 sexan expansivos. Non é certo que a débeda pública se vaya a reducir no ano que ven. Non é certo que teñamos recuperado o nivel de gasto previo á crise. E é mentira que as rebaixas fiscais beneficien a maioría da sociedade. Nada disto é certo. Todo o contrario, tal como demostra o balance da década do Goberno Feijóo. Este é o último orzamento da legislatura, eso é seguro. Eu espero que sexa o último orzamento do Partido Popular. Eso é probable, é desexable sobre todo. En todo caso, estamos no momento de facer un balance dos 10 anos de goberno Feijóo, dende 2009, porque ese truco de comparar as cifras con o 2014, que cando cambia a fase do ciclo económico, é un truco vulgar. O PP leva gobernando 10 anos e, polo tanto, é valorar esa década perdida para a economía, o emprego ou o benestar o que nós queremos facer. Vou facer un balance sintético, tan sintético como preciso. Feijóo va a pasar a historia por ser o presidente cas peores cifras de crecemento económico. A taxa media de variación anual do PIB na última década foi do 0,4%, 10 veces menor que a taxa media das dúas décadas anteriores. Feijóo vai pasar a historia por ser o único presidente que vai deixar o goberno con menos empregos dos que había cando el chegou. Hoxe hai 54.000 empregos menos que fai 10 anos. Tampouco é certo que haxa máis mulleres traballando que nunca. A ver se alguén lle pode pasar o vídeo ao presidente Feijóo. As mulleres con emprego hoxe son 6.000 menos que no ano 2009. Confundir afiliación con ocupación pois é un erro que non debería cometer un presidente. Galicia é a comunidade autónoma coa peor evolución do emprego na última década. Non entre as peores, a peor das 17 comunidades autónomas que conforman o Estado español. Feijóo pasará a historia de Galicia porque na súa presidencia a participación dos asalariados e as asalariadas na riqueza acadou o seu valor máis baixo dende que existen estatísticas. Cando el chegou en 2009, o 49% da riqueza do PIB destinábase a retribucións salariais. En 2018, tan só o 40%. 3.800 millóns de euros menos en salarios. Razón fundamental do inaceptable aumento da desigualdade. Feijóo, estamos nun debate orzamentario, pasará a historia por ser o único presidente que recortou o orzamento. Como se dixo aquí, levamos 40 anos de orzamentos, durante 30 anos o orzamento medraba ano tras ano con todos os presidentes e só empezou a baixar no ano 2010, cando Feijóo fixo o seu primeiro orzamento. E vai sair con 2.000 millóns de euros menos de gasto público cando el chegou. Vou deixar un momentito ahora para... Está. Feijóo vai pasar a historia como presidente que máis endebedou a Galicia, porque nos 10 anos de mandato a débeda pública aumentou o dobre que nos 27 anos anteriores con 4 presidentes diferentes. Entrando xa no orzamento, quero empezar dicindo que non compartimos a crítica de que estes orzamentos sexan electoralistas. Que van ser electoralistas? Non hai nada que ilusione a sociedade nestes orzamentos. Non son electoralistas, son malos. Son malos porque non serven
Son malos porque non serven para enfrentarse ao cambio de ciclo da economía. Son malos porque siguen na senda das desbaixas fiscais para os máis ricos, afectando negativamente tanto a suficiencia como a equidade do sistema fiscal. Son os orzamentos malos porque dan continuidade á estrategia neoliberal de reducir o peso do público na economía. Son malos porque non inclúe ningunha medida para solucionar o gravísimo problema industrial que estamos sufrindo. Son malos porque non dan resposta á desigualdade, á pobreza, á precariedade laboral. Vou dicilo, estamos diante dun goberno irresponsable. Irresponsable porque acepta de forma resignada o cambio de ciclo da economía sin facer nada para evitalo. A taxa de crecemento do PIB en 2020 será a máis baixa dende o ano 2015. En 2016 a economía galega medrou o 3,4%, pero o crecemento estimado para o 2020 no cadro macroeconómico é do 1,9%. Estamos diante dunha grave amenaza de desaceleración da actividade que afecta ao conxunto da Unión Europea e que mesmo pode empeorar nos próximos anos. Neste escenario de preocupación, nos orzamentos de 2020 se diagnostica o problema, pero non se propón ningunha alternativa. Por eso decimos que é un goberno irresponsable porque renuncia á responsabilidade de gobernar. Existe un amplo consenso sobre que a política monetaria xa non ten máis recorrido que a hora da política fiscal, que os diferentes niveis de goberno teñen que actuar de forma coordinada para enfrontarse á debilidade do crecemento. Porén, o orzamento que hoxe nos presentan non vai nesa dirección, sino en todo o contrario. O gasto non financeiro vai medrar unha décima menos que o PIB nominal, o que supón renunciar a desenvolver unha política fiscal expansiva que sirva para impulsar a economía, para combater a desaceleración, para impedir unha improbable pero posible volta á recesión. Este é un concepto básico. Si un orzamento é expansivo cando medra máis que o PIB nominal. Cando o orzamento medra menos do PIB nominal, non é expansivo. O cadro macroeconómico do orzamento 2020 inclúe o recoñecemento explícito da falacia do modelo de crecemento, do crecemento san, da estabilidade da economía galega. Galicia medra cando fai o conxunto do Estado e se ralentiza cando fai a economía española, como Burgos, como Castela e León. Non hai un plus de xestión da Xunta de Galicia. Tamén o orzamento 2020 pon de evidencia outra falacia, a do crecemento baseado na demanda externa da que tanto presumiu a Xunta, porque o sector exterior, non as exportacións, o sector exterior ten unha contribución negativa ao crecemento no ano 2019, pero tamén nas estimacións para o ano 2020. Esta é a realidade que hai detrás do discurso triunfalista sobre a evolución da competitividade. O sector exterior non vai aportar nada ao crecemento que volve a depender de forma exclusiva da demanda interna, isto é, dos gastos dos fogares, do investimento e do gasto público. Para que se entenda mellor, o que vai impulsar o crecemento do PIB en Galicia non son as exportacións, senón os salarios, as pensións e o orzamento da Xunta. Por iso, necesitamos un orzamento expansivo xunto ao aumento dos salarios e a revalorización xusta das pensións, porque son os instrumentos fundamentais para combater a desaceleración. Necesitamos un orzamento expansivo que medre por riba do PIB nominal para ir tapando o enorme burato nas contas públicas provocado pola década de austeridade. En demasiadas ocasións nesta Cámara se pretende agochar os recortes no gasto público utilizando unha vulgar trampa: comparar os datos de diferentes períodos sin ter en conta a evolución dos prezos. Eso é un truco burdo, inaceptable nun debate económico serio. E hoxe temos que volver a escoitalo nesta Cámara. Non é certo, vou dicilo con total claridade, non é certo que o orzamento de gasto non financeiro 2020 se aproxime xa ao de 2009. Non o é.
En termos nominais, aínda estamos 395 millóns de euros por debaixo, pero en termos reais, cando se ten en conta a inflación, estamos a unha diferencia enorme. Aínda faltan 1.958 millóns de euros para recuperar o nivel previo á recesión. Como é un debate recurrente, ten sentido deternos un momento nesta cuestión. A inflación acumulada dende ano 2009 é do 14,5%. Para comparar as cifras de 2009 coas cifras de 2020 hai que ter en conta esta variación dos precios, porque calquera sabe que se no 2020 ten o mesmo salario que tiña no ano 2009, todo o mundo sabe que está tendo unha enorme perda do seu poder adquisitivo. E o mesmo lle sucede ás contas públicas, que en termos reais son 1.958 millóns de euros inferiores ás de 2009. 2.000 millóns de euros é a cifra que cuantifica o recorte nun ano. Pero, como vostedes levan 10 anos recortando, a cifra acumulada dos recortes, cando a calculei antonte, me deixou impresionado. Porque se sumamos o que recortaron no 2010, no 2011, no 2012, ata o ano 2020, chegamos á cifra de 26.000 millóns de euros. Vou dicila outra vez porque non é fácil de asimilar. A suma dos recortes aplicados polos gobernos Feijóo nos 10 anos que goberna son 26.000 millóns de euros. Obviamente é unha reflexión contrafactual, pero como sería Galicia con esos 26.000 millóns de euros investidos na sanidade, no ensino, na política industrial, no rural, no medio ambiente, na cultura, na igualdade, na pesca, na política social? Esta década de austeridade e recortes supón un retroceso enorme do que tardaremos décadas en recuperarnos. Sufriron especialmente as políticas sociais con recortes que supoñen preto de 900 millóns de euros con respecto ao ano 2009. Non é certo que gastemos o mesmo en sanidade que no ano 2009. Non é certo. En sanidade gastamos 218 millóns de euros menos, no ensino 300 millóns de euros, en políticas de emprego 209 millóns de euros e en políticas de vivenda 162 millóns de euros. O orzamento de 2020 continúa a senda neoliberal de reducir o peso do público, porque o orzamento, o volvo a decir, medra menos que o PIB nominal e, polo tanto, volve a caer o peso do público na economía. Mudou a fórmula, pero a austeridade sigue. Na recesión, o gasto caía en termos nominais e agora medra, pero fai por debaixo do crecemento do PIB. Pasamos do asuste duro ao asuste fino. Máis riqueza, pero menos gasto público. Máis riqueza, pero menos recursos destinados a financiar a sanidade, o ensino, a protección social ou o investimento. O resultado é unha perda de peso do público na economía medida a través do ratio gasto público-PIB. No ano 2009, a Xunta xestionaba o 18,6% da riqueza producida en Galicia. No ano 2020, ese ratio non chega ao 15%. É un retroceso de casi 4 puntos equivalente a 2.500 millóns de euros. E esta é, outro no máis, a pregunta fundamental. Por que se dende o ano 2017 o nivel de riqueza medido a través do PIB xa está por riba do que había antes da recesión, dispoñemos de menos recursos para a xestión pública? Por que? Temos o mesmo nivel de riqueza, por que os recursos públicos están sensiblemente por debaixo do que había no ano 2009? A resposta é sinxela, tan dura como sinxela, porque se desfiscalizaron as rendas do capital, os beneficios empresariais, os grandes patrimonios, porque houve unha deserción fiscal dos ricos que reduxo os ingresos públicos e desequilibrou o reparto da carga. O orzamento que presentan hoxe é o mellor exemplo desta práctica desfiscalizadora.
porque a elevación do mínimo exento no imposto de sucesións de 400.000 euros a 1 millón é unha medida que beneficia a unha ínfima minoría, pero ten consecuencias negativas para a maioría social, porque afecta tanto a suficiencia como, sobre todo, a equidade fiscal. É xusto social e fiscalmente unha persoa filla dunha parella en réximen de gananciais que herde, atención, 2 millóns de euros, pague o mesmo que outra que herde 15.000 euros. Nas intervencións anteriores se falaba unha persoa que herde 1 millón de euros. Sí, pero nunha familia en régimen de gananciais unha persoa pode herdar 1 millón de euros do pai, 1 millón de euros da nai, pode herdar 2 millóns de euros e non pagar nada. Un constitucionalista pode defender que esta forma de tributar cumpre co establecido co artigo 31 da Carta Magna que di todos contribuirán ao sostemento dos gastos públicos de acordo coa súa capacidade económica, mediante un sistema tributario xusto inspirado nos principios da igualdade e a progresividade? Vivimos nun estado no que hai demasiados constitucionalistas a tempo parcial, constitucionalistas que só coñecen un artigo da Constitución. Esta medida estrela no discurso das rebaixas fiscais vense a unir a decisión de rebaixar o tipo de imposto de patrimonio. Herdanzas de 2 millóns de euros e patrimonios superiores a 700.000 euros exentos de tributación. Clase media para o Partido Popular. Acábase de facer pública unha estatística que pon de evidencia as consecuencias das políticas aplicadas na recesión. Dende o ano 2010, o número de millonarios en España aumentou o 500%. Pasaron de 172.000... ¿Perdón? Sí, por favor. Acaba de facer pública esta estadística que di que o número de millonarios pasou de 172.000 a 980.000 persoas. Non parece que a crise fose igual para todos, non? É inaceptable. Recordade un momento o ano 2010. Aí se empezaron a aplicar as políticas de austeridade por imposición da troika. Se empezaron a recortar salarios e dereitos, porque vivíamos, decían, por riba das nosas posibilidades. Mentras que a inmensa maioría da sociedade sufriu un deterioro profundo nas súas condicións de vida e traballo, o número de millonarios multiplicouse por 5 veces. Eu digo que as persoas que tiveron a responsabilidade de gobernar o Estado español e Galicia neste tempo son cómplices dese atraco á sociedade. E por iso digo que a crise foi unha estafa, porque foi utilizada para provocar unha profunda redistribución da riqueza en contra do 99% e a favor desa minoría do 0,1%. Hai máis ricos, pero pagan menos impostos, porque a política fiscal que se ten aplicado estes anos e que sigue presente no orzamento de 2020 ten un sesgo conservador profundo, porque reducir impostos sempre beneficia aos máis ricos e recortar gasto público sempre perxudica aos máis débiles. Na intervención do conselleiro, que aproveito que non está para falar del, dixo algo que repugna a unha mentalidade social, e é: vamos a seguir rebaixando os impostos directos que gravan as fortunas e os grandes patrimonios, e, polo tanto, non o dixo, o digo eu, financiaremos o que haya que financiar con impostos indirectos como o IBE, que son inxustos fiscalmente. O conselleiro dixo: desapareceu o imposto de sucesións en Galicia. Claro, ese é o seu traballo, facer reformas fiscais en beneficio da minoría social. E, polo tanto, reducindo os recursos públicos a disposición dos gobernos e, ao mesmo tempo, desequilibrando a carga fiscal, porque cada vez máis os impostos os paga a clase traballadora, os asalariados, os pensionistas, porque os ricos
os que teñen elevados patrimonios, eluden a carga fiscal. E ás veces, como empeza a ocurrir aquí, xa non están ni eludilas, porque directamente o goberno lle quita a imposición. Para nós quedou claro nesa intervención, porque pensamos que hai que elexir fiscalidade de gasto público para a élite ou para a maioría social. O Partido Popular no Goberno Central e na Xunta elixiu a política fiscal neoliberal, reduce os ingresos públicos e desequilibra a carga fiscal, de tal forma que a maioría social paga dúas veces, soportando unha maior carga e recibindo peores servicios e unha protección social deteriorada. Esta política fiscal é a razón pola que os tributos propios e cedidos xestionados pola Xunta son os que teñen a peor evolución no orzamento de 2020. En 2020 os ingresos propios permanecen estancados, mentres que os ingresos do sistema de financiamento aumentan o 4% e as transferencias finalistas o 5%. A razón é a de sempre, as rebaixas fiscais, especialmente nas figuras tributarias que gravan a riqueza, ou no imposto de sucesións e este ano especialmente no imposto de patrimonio que vai reducir a súa recaudación no 11%. Política fiscal para ricos que explica unha das anomalías destes orzamentos, que aumenten os ingresos que proveñen do Estado ou da Unión Europea, pero que baixan os xestionados pola Xunta. No orzamento de 2020, viuse aquí, a propaganda da rebaixa de impostos sigue ocupando un lugar central. Porén, hai que facer o cadro completo da estrategia do Partido Popular nestes anos. Caeron os ingresos de forma significativa, aumentou a débeda como nunca na historia, retrocedeu o gasto público que sufriu durísimos recortes, pero sempre hai marxen para baixar os impostos. E sinto ter que dar esta frase un pouco ortodoxa. O que non se paga con impostos, págase con recortes ou con débeda. En estes anos, na década negra de Feijóo, con ambas as dúas, porque o gasto reduciuse en 2.000 millóns de euros e a débeda aumentou en 7.500 millóns de euros. Esta é a herdanza que lle deixa Feijóo ao goberno que entre no 2020. Un orzamento recortado en 2.000 millóns de euros e unha débeda incrementada en 7.500 millóns de euros. Ese é o balance, o glorioso balance da política fiscal, da política orzamentaria, da política económica dos gobernos de Feijóo. Vou dicilo outra vez, en 2020 a débeda pública non vai baixar. É o contrario, vai subir en outros 173 millóns de euros máis ata chegar a 12.000 millóns de euros, a cifra máis alta da nosa historia. O ano que ven a Xunta vai emitir 1.692 millóns de euros en nova débeda para pagar 1.519 millóns de euros que vencen ese ano. Esta é a realidade, pedir novos préstamos para pagar os préstamos que vencen. As consecuencias dese aumento da débeda é que cada ano temos que destinar máis recursos no orzamento para o pago da mesma. No ano 2020 temos que destinar o 14% do orzamento total ao servizo da débeda. En 2009 era o 3%. A Función 91, baixo o seu mandato, multiplicou por 5 veces o seu peso no orzamento. O conselleiro fixo, aquí se fixo algún cálculo contrafactual sobre que hubiera sucedido ca débeda si nos hubiéramos comportado, contrafactual, fagamos o real. No ano 2009, cada galego e galega debía 1.250 euros. Hoxe, cada un de nós debe 4.350 euros. Dende que vostedes gobernan, a débeda per cápita aumentou en 3.100 millóns de euros. Esta é a conta que hai que facer, porque iso é que está baixo a súa responsabilidade. Pode que outras comunidades autónomas teñan un resultado peor, pero o seu xa é suficientemente malo. O
proxecto de orzamento que hoxe debatemos é unha ocasión perdida para reorientar a estrategia parlamentaria, a estrategia orzamentaria, para deixar atrás a austeridade, para recuperarnos dos recortes, para acercarnos ao nivel de gasto público previo á recesión. Cambiou a fase do ciclo e cambia a forma de aplicar a austeridade. Pasamos dos recortes nominais do gasto a que o gasto medre por baixo do que fai a riqueza e, polo tanto, os recursos que se destinan a mellorar a vida da ciudadanía son cada vez máis baixos en termos reais. Fronte á resignación, os recortes, o axuste permanente, nos decimos que estamos no momento preciso de reorientar a estrategia orzamentaria, porque 2020 é o 6º ano consecutivo do crecemento do PIB dende que en 2014 cambiou a fase do ciclo económico. E nos facemos a pregunta, se non é hoxe despois dun ciclo económico, dunha fase alcista de 6 anos, se este non é o momento de recuperar dereitos, de recuperar orzamento, de recuperar recursos, de recuperarnos dos recortes da sanidade do ensino, cando vai a selo? Agora que empeza unha fase de crecemento máis débil, máis blando? Obviamente non é posible abordar este reto nun só exercicio, polo que propoñemos un proceso gradual ao longo de 5 anos para chegar a este obxectivo. Na emenda que o noso grupo presenta, e vou explicalo brevemente, na emenda que o noso grupo presenta aportamos, non só criticamos a política orzamentaria da Xunta, sino que ofrecemos unha alternativa de ingresos diferente. Unha alternativa de ingresos diferente que ten como obxectivo empezar xa no 2020 ese camiño de recuperación dos recursos públicos, polo que pensamos que se debe incrementar a cifra de ingresos, o orzamento, o gasto non financiero en 560 millóns de euros. Unha estrategia orzamentaria de máis gasto que fai necesario acadar máis ingresos, porque o noso país non ten un problema de exceso de gasto, ten un problema de falta de ingresos. Propoñemos unha estrategia de 4 anos, volvo a decir, que empeza no 2020 con 560 millóns de euros, para o que propoñemos actuar en 4 liñas de actuación. Primeiro, un incremento dos recursos procedentes do Estado, actuando sobre o sistema de financiamento autonómico e tamén sobre os instrumentos para o reequilibrio territorial. Este é un dos meus debates favoritos no orzamento. Recordar cal foi a desviación na estimación dos ingresos sobre os que se construen os orzamentos da Xunta de Galicia. Nos últimos 4 anos, a media da desviación dos ingresos, a media é de 338 millóns de euros. É unha infraestimación sistemática inducida polo Goberno central, que minora nunha cantidade demasiado elevada, 338 millóns de euros, as previsións de ingresos sobre as que a Xunta construía o seu proxecto de orzamentos. E o decimos, conselleiro, non ten o corsé dunha estimación feita polo Goberno central. Vostede ten a responsabilidade de facelo. E nós lle decimos que unha estimación feita con máis rigor da que está no proxecto de orzamentos incrementaría en máis de 350 millóns de euros os ingresos que se derivan do modelo de financiamento autonómico. Propoñemos en segundo lugar, un paquete de medidas fiscais con o objetivo de aumentar a recaudación actuando sobre as figuras tributarias que xa existen e creando outras novas. Así, propoñemos un imposto sobre o dano ambiental, o imposto sobre grandes superficies comerciais e sobre os grandes propietarios de vivendas baleiras. Todos buscan, o digo, incrementar a recaudación, pero tamén penalizar actividades con externalidades negativas e comportamentos económicos inadecuados. O terceiro eixe de actuación que propoñemos é unha minoración selectiva e ponderada do actual nivel de beneficios, bonificacións e exencións fiscais. Parece evidente que se os beneficios fiscais no orzamento 2020 acumulan 451 millóns de euros, é posible reducilos actuando sobre os contribuintes de maior renda, mellorando así tanto a suficiencia como a equidade fiscal.
E o cuarto, piar é un plan reforzado de inspección e loita contra o fraude fiscal. Vou rematando. A aplicación desta estrategia permitiría aumentar en 560 millóns de euros os ingresos co obxectivo de aplicar unha política económica que impulse un crecemento baseado na economía productiva, que traslade a maior riqueza a máis benestar da cidadanía, combatendo a desigualdade, a precariedade, a pobreza e a exclusión.